sería, sí, contarnos y preguntarnos o que queirades, porque os vamos a metrallatear con outras cousas, con coas prácticas, coas cousas que facemos. Si queredes comentar algo do visto, preguntar... Na parte da familia, sí. Si tipos que é innegociable a parte da familia, pero é innegociable só dun lado e do outro, non? E non hai forma de negociarlo de outra maneira, como lle face entender ti ese persoa que é innegociable recíprocamente, non só nunha dirección? Bueno, que sea recíprocamente, eu creo que un pouco tipo de... Creo que aí se pode valer unha cousa por outra, non necesariamente ten que ser.